mejor elección. Más información en la web jrey.es. De novo con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a David Castro, presidente da Mancomunidade do Salnés e alcalde de Ribadumia. Benvido, señor Castro, como estamos? Hola, boa tarde. Bueno, antes de empezar, temos que facer balance de datos a estas horas da tarde, aínda que o programa salga pola noite sobre as 11 da noite, pero que datos ten sobre as incidencias causadas por estas borrascas que nos están un pouquiño complicando, digamos, que a vida cotidiana? Pois a verdade que sí, a verdade que levamos, o día de onte foi moi intenso, a verdade que, bueno, pois estamos vivindo a xornada, pois, sobre todo, bueno, pois tratando de as incidencias que poidan xurdir, que xurdiron bastantes no Concello de Ribadumia. Se partimos dende a parroquia de Leiro, ali mesmo en Puentarnelas, hai distintas inundacións, ou está todo inundado, hasta aquí, hasta, digamos, Cabanelas. Nos, a verdade que, como Concello, estuvemos traballando toda a noite, e aproveito para agradecerlle ademais a Protección Civil e tamén aos compañeiros de traballo do Concello de Ribadumia que estiveron toda a noite pois un retén precisamente pois moi atentos a todas as incidencias que puderan xurdir, estuveron cortando viais para que efectivamente esas inundacións pois as persoas ou vehículos que pudesen pasar pois non quedasen pois de alguna maneira pois atrapados precisamente nesa inundación, e tamén distintas árbores que hubo que cortar. Pois a verdade é que fixeron un traballo pois para recuperar un pouco a normalidade. Entendemos que pois dentro das circunstancias pois estamos precisamente no que dicía antes a normalidade e polo tanto, bueno, pois pouco a pouco ir vendo a medida que pasan as horas pois como vai baixando pois ese caudal, esas inundacións, non? Si é certo que dende Pontarnelas, antes de Pontarnelas, pois hasta aquí a pasar Cabanelas, pois hai moitas inundacións, pero bueno, eu creo que por parte do Concello, sobre todo destes traballadores, non? Que hai que estar agradecidos porque estiveron no momento en que pois había estas posibles amenazas de todo o que podía pasar, pois estiveron a disposición e creo que o Concello de Ribadumia pois cumpleu precisamente, está a cumplir, sobre todo pois agradecementos á Protección Civil e a eles mesmos para recuperar a normalidade. Sí, porque o UMIA está dando un pouco a lata dende, xa empeza en Lalín e por aí, pero vamos, principalmente Cuntis, Caldas, e lóxicamente cando chega por aquí en Ribadumia e a desembocadura en Cambados. Ten máis datos ou algún dato de alguna cuestión a destacar da Mancomunidade ou serían máis ou menos incluso menores que en Ribadumia e a comarca de Caldas? Bueno, podemos dicir en canto a Mancomunidade, bueno, pois ali a Mancomunidade, de feito acabamos de instalar pois unha planta fotovoltaica en torno a 860.000 euros. Estivemos moi preto de posibles averías precisamente na planta, porque os inversores pois podían estar en contacto coa agua, nunca se había pasado, nunca os propios motores tamén de bombeo, pero bueno, creo que si pasan ou baixan os caudales, pois en principio non debería haber ningún tipo de incidencia. No resto da comarca, bueno, pois efectivamente, pois tratando de volver á normalidade destas intensas choivas, estamos ao remate, e, bueno, pois, efectivamente, dende Caldas xa se ven apreciando precisamente esas inundacións, se falamos de Cuntis, se falamos de Moraña, é dicir que, bueno, pois, que os ríos pois, están desbordando, e, polo tanto, pois, tamén se aprecia precisamente aquí na baixada. Aparte, esa subida de mar tamén, pois, de alguma maneira, pois, que afectou onte en torno ás 9:30 da noite, pois, serán esas coincidencias que, bueno, pois, creo que si transcurren as augas ou as choivas, pois de alguma maneira empezan a amainar, pois non debería haber máis trascendencia. Moito sentidiño, non? Moito sentidiño e ter cuidado cos camiños que poden estar cortados, ou cas pistas, ou coas carreteras, non? Efectivamente, hai que ter moito cuidado, bueno, están moi señalizadas, tratamos de señalizalas, pero efectivamente hai que estar con precaución, sobre todo en este tipo de
bueno, pues de inundacións e de borrascas tan agresivas. Bueno, parece que estamos no inverno, pero estas cousas tamén cansan un pouquiño, non? Bueno, ímonos a Fitur, que Fitur estuvo ao gran escaparate, non? 10.000 empresas posicionadas e marcadas nesta feira, 161 países que viñeron a expoñer aquí, e a Mancomunidade do Salnés, que lóxicamente tamén foi a expoñer a súa proposta turística dentro do stand de Fitur de Xunta de Galicia, que levou 2 premios, non? O foco poderíamos decir que está na desestacionalización e que un dos grandes obxectivos para a comarca está focalizado no mercado chino? Bueno, para nós, para a comarca, efectivamente é moi importante o que poder alongar, digamos, máis alá do que pode ser julio e agosto, que os turistas e visitantes pois poidan estar pois precisamente nesta comarca pois ao longo de todo o ano. E aí é cando falamos de desestacionalizar. A comarca creo que ten precisamente distintos recursos para poder desestacionalizar, e para nós outro apartado importante é a internacionalización. Entendemos, había 161 países, bueno, pues na nosa presentación pues estamos dirixidos bueno, pues a todos os turistas e visitantes dos distintos países, pero sí entendemos que o que é a internacionalización e a desestacionalización xunto con paquetes, produtos turísticos que podemos ter, que aquí temos pois, un amplio patrimonio natural e un amplio patrimonio cultural, podemos falar de gastronomía, podemos falar de recursos do mar, podemos falar de recursos da terra, pois digamos que podemos ter un pack precisamente para que haxa ese interés tan bueno, que necesitamos precisamente para atraer ese turismo. Hai que pensar que para a comarca é unha responsabilidade seguir crecendo en turismo, pero tamén é unha responsabilidade poder abarcar pois, os distintos meses do ano. Ese un pouco é o que nunha das feiras máis importantes, como pode ser Fitur, neste caso Fitur 2026, pois un dos obxectivos precisamente é poder chegar a ese turista, a esa prensa especializada, a ese tour operador, e mostrar o que é a nosa comarca, os distintos paquetes ou experiencias turísticas, e aquí hai que agradecer as empresas privadas, ao sector privado, que fan unha aposta de se hai un éxito importante a parte do que poden ser as administracións, pois unha das partes máis importantes precisamente é o sector primario, ou o sector, perdón, o sector turístico, e sobre todo tamén pois ese sector empresarial, que eses paquetes ou esas distintas experiencias para mostrar os salnés pois teñen un gran éxito, e sobre todo con esa profesionalidade que teñen pois cada un dos responsables das empresas e dos traballadores das empresas, pois fan que teñamos ou poidamos ofrecer esa hospitalidade, e se todos esos aspectos, pois de alguma maneira, pois conxugan e se unen, pois a verdade é que podemos ofrecer ao turista, e estes o que temos que buscar é que sean os nosos prescriptores, porque o boca a boca hasta no turismo tamén funciona, non? Por lo tanto, eu creo que temos que seguir traballando nesa mesma línea, e falando da internacionalización, pois eu creo que tamén temos que dicir que para nós o mercado chino é un mercado moi importante, non é un mercado fácil, non é un mercado que empecemos a traballar hoxe, xa fai digamos meses e algún ano que estamos traballando, que estamos profundizando, e a verdade que para nós poder entrar nese mercado que nos faciliten precisamente pois esa relación entre o que pode ser China, o que pode ser a comarca do Salnés, pois é unha satisfacción. E sobre todo, creo que podemos conseguir os obxectivos, non? Nós sempre dicimos que é moi importante que os concellos traballemos todos xuntos, porque dirixir unha campaña de turismo ao exterior é moi complicado, se necesita unha capacidade económica que por concello pois sería moi difícil, pero se vamos todos os concellos e podemos ofrecer toda a comarca, pois eso vai a redundar que podamos chegar, non? E sobre todo se o facemos coas distintas administracións,
coa Diputación de Pontevedra, que está facendo un traballo magnífico, e sobre todo tamén coa Xunta de Galicia, que coa colaboración, pois eso, como dicía antes, das distintas administracións e sobre todo ese sector privado, pois podemos chegar a eses tour operadores e podemos chegar a esa prensa especializada que son o que van a poñer en valor a comarca e, polo tanto, eso xenera un valor económico e un movimento económico que é imprescindible para esta comarca. Falando de turismo, pero gastronómicamente temos un valor que é moi importante, non? É dicir, antes comentaba o viño, creo que temos un dos mellores viños a nivel mundial, temos uns produtos de mar do mellor que pode haber, e todo isto xunto, pois, evidentemente fai que o turista, pois, se sinta, poida ter esa sensación de unha comarca, o Salnés, que somos unha comarca, pois, moi potente no que pode ser o turismo, pero que si temos que traballar precisamente para a poder abarcar, pois, os distintos meses de todo o ano. De feito, o vídeo presentado Salnés Slow, non? Que é unha xeito, unha maneira de disfrutar, máis que de vivir, de disfrutar, non? E está centrada unha parte importante nos recursos naturais que temos, nas distintas posibilidades que se poden facer aquí, se pode ir á praia, se pode facer vela, se pode facer un montón de cousas, ou pasear, ou andar, e no turismo, pero a gastronomía é un dos principales atractivos. Como lle encaixa o noso xeito de disfrutar da gastronomía os mercado chino? Bueno, pois a verdade é que o mercado chino ten unha casuística, ou máis casuísticas, non? Pero máis que o sol e as playas, que tamén un dos principales atractivos pois son precisamente pois esas experiencias, non? Sobre todo gastronómicas, sobre todo esas rutas ao Camiño de Santiago, que é algo que tamén lles chama moito a atención, e sobre todo nos denominamos distintas experiencias, non? E distintas experiencias pois son distintos paquetes que o sector privado, como comentaba fai un momento, pois, bueno, pois poñen ou levan a cabo pois as distintas empresas, e iso de alguna maneira lles entusiasma. O que temos é que vender, sobre todo no exterior e sobre todo no mercado chino, que non solamente é sol e playa, que tamén o é, senón que hai distintas experiencias que son, sobre todo gastronómicas, que, bueno, pues de alguna maneira tentan, de alguna maneira, a este turismo, precisamente, é o que se sinten atraídos. Por lo tanto, sí é certo que temos que poñer en valor esos recursos naturais. Esa diferenciación que temos aí, non? Efectivamente. E aí hai un acto importantísimo, e é que un dos días da Feira de Fitur, a Mancomunidade do Salnés, xunto coa Diputación de Pontevedra, representantes da Diputación de Pontevedra, entre elas o presidente, son recibidos vostedes por o embaixador de China en España e, lóxicamente, altos directivos da embaixada. Esta, da información que eu teño, esta é unha cuestión, digamos que moi excepcional, non? Pois a verdad que sí, a verdad que a comarca do Salnés que fagamos, levemos a cabo un acto conxunto digamos, cos chinos, coas asociacións, coas distintas entidades chinas, e que veña o embaixador, pois eso creo que é algo que debemos de valorar e de poñer en valor. As cousas non saen por si solas, non? Todo ten un traballo detrás, non só ao longo de todos estes meses, e sobre todo ao longo do ano 2025, pois distinguimos a distintas asociacións chinas. Nós estamos moi en contacto con unha das asociacións que son o presidente da Federación de Comercio e Industria de China en España, e outras dúas asociacións tamén estiveron aquí e os nomeamos no capítulo serenísimo, que hai que estar agradecidos, non? Porque de alguna maneira, pois, cando lle dan son capaces de darlles impulso, non? Cando son nomeados, e a verdade é que están, pois, precisamente moi contentos, non? Por lo tanto, eso para a mancomunidade tamén é algo moi importante, e temos que dicir, aquí temos que camiñar todos xuntos. O capítulo serenísimo precisamente nomeou
a estas persoas, ao presidente, pois esa distinción que eles o teñen tanto en valor, ou poñen tanto en valor, e organizaron precisamente que o embaixador, pero non solamente veo o embaixador digamos que é a persoa máis relevante, pero con ele estuvo o cónsul, estuveron distintas representacións de oficinas do comercio, de turismo tamén, e aparte nos abriron as portas precisamente para facer e para poder traballar ao longo de todos estes meses, de alguma maneira poder concretar precisamente pois esas posibilidades de poder entrar pois no mercado chino, non? Por lo tanto, esta é unha reunión, unha recepción que tivemos por parte da organización pois de China, na que estivo a persona máis representativa pois de China en España, como é o embaixador, non? Claro. Pero hai moita similitude, e aparte que, bueno, pois o que se notaba no ambiente que, digamos que, valoran moitísimos produtos de aquí, non? Houve unha pequena degustación de produtos desta comarca e son moi valorados. E logo tamén me gustaría, e é unha cuestión xa de tempo, señor Castro, que vostede convidou ao embaixador a visitar lóxicamente a comarca. Espero que algún día dé a noticia de que chega por aquí. Pois a verdade é que sí, a verdade é que efectivamente tivemos unha experiencia gastronómica na que levamos pois distintas conservas, produtos de mar, de transformados, levamos tamén pois ese viño que gastronómicamente pois tivemos ali precisamente pois unha cata tamén, bueno, pois todo elo, pois o que queremos é mostrar precisamente que a gastronomía en Galicia, eu creo que se marcharon con esa sensación de que a gastronomía en Galicia pois é algo moi importante. E evidentemente aproveitamos esa ocasión para invitar ao embaixador a que veña á comarca do Salnés, a que veña a Galicia, a que veña á comarca do Salnés. É moi importante vender Galicia, é moi importante vender as Rías Baixas, é moi importante vender a comarca para poder vender cada un dos nosos concellos, non? Nós estamos moi agradecidos, por exemplo, que a Diputación de Pontevedra, xunto co seu presidente e un número importante de diputados, estivese con nós pois, precisamente nesa recepción. Cando todas as administracións traballamos xuntos, codo con codo, pois os resultados, pois de alguma maneira, pois aí se ven, non? E sobre todo que estas cousas son lentas, pero o mercado chino ten moito potencial, polo tanto, a comarca do Salnés ten que sumar, suma precisamente coas distintas administracións e sobre todo tamén co texido empresarial, coas persoas ou coas empresas que se dedican ao mundo do turismo. Eu creo que esa é a sensación ou é a línea de traballo. Temos que, bueno, pois seguir promocionando pois tantos produtos de mar como os produtos de terra, como pode ser o turismo, se somos capaces de poder entrar en ese mercado internacional, porque estamos tratando de abarcar outros mercados ou outros países que poden estar interesados aquí, pero se somos capaces precisamente de darlle continuidade a ese mercado de China, entendemos que nun período pois medio pois se van a ver pois eu creo que este traballo que se está facendo. Como valora a presencia de alcaldes e representantes ou concelleiros representantes de todos os concellos da Mancomunidade que estuveran presentes en Fitur, na presentación do produto, do vídeo, das experiencias de Slow no Salnés, e tamén, lóxicamente, nos diferentes encontros, porque hubo un par deles, digamos que cos representantes de China en España. Bueno, nós entendemos que temos que estar xuntos. Comprometidos. Temos que estar xuntos e temos que estar comprometidos. É moi importante. As diferencias políticas e as diferencias entre concellos non teñen nada que ver. Pero eso non pode existir. Quer dizer, nadie pode competir en turismo con Sanxenxo, Ribadumia non pode competir. Pero é que non se trata de competir. Claro. Seguro que Ribadumia lle pode ofrecer algo, ou podemos complementar o turismo, ou podemos complementar a oferta que pode ter, pois, ao mellor, o Sanxenxo,
ou que pode ter tamén o Grove, non? É dicir, son dous concellos que teñen un tirón moi importante no que pode ser o turismo de Galicia, pero seguro que como un concello como Meis, un concello como pode ser Ribadumia, un concello como pode ser Meaño, pois podemos complementar a oferta que poden ofrecer pois estes dous concellos. Pero hai que ter a idea de políticamente, vostede cree que estamos xuntos? É que temos que estar xuntos, é dicir, se queremos seguir crecendo en distintos sectores, pero ahora que estamos falando de turismo, se queremos seguir crecendo en turismo, se queremos abarcar novos mercados, e se queremos desestacionalizar, e se queremos internacionalizar, evidentemente temos que estar xuntos. Eso non cabe ninguna duda. Pero só como exemplo, fai 3 meses ou 4 meses, dous compañeiros neste caso, porque eu non podía viaxar precisamente, como o responsable de turismo, José Aspérez, e a vicepresidenta da Mancomunidade, que fixeron unha viaxe acompañados polo sector privado, estuveron en China precisamente, pero foron criticados pola outra bueno, parte. Pero que eu creo que temos que a crítica ten que ser positiva sempre, é dicir, esa acción fixo que este mercado ou estas asociacións, entidades de China, pois estuvesen agradecidas precisamente de que os acompañásemos nese viaxe. É un exemplo precisamente de como temos que traballar, porque posiblemente en algún momento pois ao mellor pois houve algunha crítica ou ao mellor non se entendeu ben, pero sí é certo que temos que ter e traballar todos xuntos, porque cando queremos abarcar unha cousa é velo a nivel local, outra cousa é velo a nivel pois un pouco máis que local, e outra cousa é cando queres internacionalizar, pois evidentemente tens que ter unha amplitud de miras para poder conseguir pois os distintos obxectivos. Cales serían os principales obxectivos da Mancomunidade para este 2026 a nivel de titulares, señor Castro, que nos quedamos sin tempo? Bueno, pois a nivel de titulares, poder, como dicíamos antes, internacionalizar, temos que abarcar novos mercados. Estados Unidos para nós é un mercado interesante, algo que queremos ter presencia e traballar, e despois estar, pois, se é posible, pois, en distintas feiras de turismo importantes. Agora a próxima será en Lisboa, despois está a de Berlín, está tamén a de Londres, pero si é importante estar, ter presencia precisamente para que nos coñezan. Despois, en outros sectores, para nós o máis importante é para ter este turismo necesitamos servicios, e o servicio máis importante que ten o que é a comarca, o que xestiona esta mancomunidade, a parte dos distintos servicios, é en infraestructuras hidráulicas. Presentamos un proxecto de 5,3 millóns de euros, e é fundamental que ese proxecto se concrete, se leve a cabo, porque os servicios son moi importantes, e con este crecemento temos que ter precisamente pois ese abastecemento de auga que para nós é tan importante, e sobre todo tamén seguir traballando en materia de aforro enerxético. Pero eu creo que se hai que dicir algo, o proxecto estrella precisamente é unha nova planta potabilizadora, que pasemos de aumentar de 320 litros segundo a 700 litros segundo, que é o proxecto este que falamos de 5,3 millóns de euros. Bueno, deixamos a Mancomunidade. Temos un minutiño para dedicarlle ao PP de Ribadumia e a Xuntos por Ribadumia, ou a Xuntos por Ribadumia e ao PP de Ribadumia. Hai paz, hai acordo, hai... Como vai a ser, que pode decir de como vai a ser esta integración no feito real? Alguna competencia, alguna concellería, alguna... Sí, bueno, era un acordo que nos entendíamos, incluso antes das eleccións, que xa tiña que ser. As ideas, as formas de entender a política, as formas de pensar ou de buscar un proxecto para a Ribadumia, pois entendemos que, bueno, que temos máis ou menos moitas coincidencias, non? Por lo tanto, esta unión, e sobre todo se estamos
creando un proxecto forte para Ribadumia, para poder concretar distintas inversións en Ribadumias, pois, e se todos temos máis ou menos a mesma visión, pois eu creo que o mellor precisamente é xuntarnos, unir, unificar e traballar todos xuntos para os veciños de Ribadumia. Eu creo que iso é a vai a base beneficiar fundamental, o proxecto para Ribadumia, para os veciños. Sin ningún tipo de dúda. É dicir, todo que eu creo que é importante dicir que todo o que se fixo en Ribadumia pois tuvo grandes alcaldes, non vou a dar nomes, pero todo o que se fixo en Ribadumia foi precisamente por ter grandes alcaldes, grandes políticos, e creo que temos que seguir na mesma senda para conseguir unha mellor calidade de vida dos nosos veciños. Bueno, esa división que pasou foi no 23, non? Esa división ou separación foi no 23 e se unifica no 26. Efectivamente. Bueno, señor Castro, temos que rematar por unha cuestión de tempo, pero ten un minutiño para decir o que vostede queira o que eu non lle preguntín. Que lle gustaría decir como remate? Bueno, eu creo que como remate, pois o que temos é que, como remataba, non? Eu creo que temos que seguir traballando pois na mesma liña, temos que sumar cada vez, bueno, pois xunto con máis compañeiros, traballar para Ribadumia, e para iso é necesario pois un proxecto, e ese proxecto eu creo que nos próximos días, semanas, pois se vai a ver precisamente como vamos unificando, precisamente para seguir crecendo. Hai que pensar que Ribadumia somos un dos concellos, creo que da comarca que máis servicios ou que ten un número importante de servicios, pero sí temos que crecer para crecer en poboación, porque cando se crece en poboación, ese é algo moi importante. En Ribadumia está crecendo en poboación, estamos percibindo nos últimos meses que hai demanda precisamente da creación de vivenda, incluso do polígono industrial tamén, e a verdade é que pois, temos que traballar precisamente para conseguir eses obxectivos, porque iso é o despexe precisamente do Concello. Pois, señor Castro, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos, lle damos as gracias e a boa noite lle desexamos moita sorte, moitos éxitos. Moitas gracias e boa noite. Señor Castro, moitísimas gracias, moi boa noite. Nos vamos a publicidade a man dos copatrocinadores. Volvemos nun instantiño e recibimos a Manolo Seijas, teniente alcalde do Concello de Noia. Repasaremos con el toda a xestión municipal que levan 5 meses logo da moción de censura ao Partido Popular e que esta semana presentarán os orzamentos para este ano 2026. Non o perdan, dentro do instantillo volvemos.